vai depender do que fagamos con ela. Iso realmente é o que pretendemos. Non podemos, ningún caso, odiar o mundo no cual vivimos, odiar que vivimos nun mundo onde a tecnoloxía está cada vez máis presente nas relacións humanas, nos sectores productivos, non podemos odiar. Ora, eso sí, temos que utilizar, usar esa ferramenta, xa non digamos todo o que ten que ver con dispositivos móviles, temos que usar ben esa ferramenta, esa calle de rendimento educativo, formativo, para que os nosos mozos e mozas estén ben formados para usada con criterio e usada como teñen que facer. E ese é, basicamente, o objetivo do plan de benestar. Existe un mundo digital, cada vez con maior presenza, cada vez con maior forza, debemos usado e debemos formar aos nosos xóvenes, a nosa mocidade, para que poidan desenvolverse dentro del sin ningún tipo de risco, minimizando os riscos posibles. E aí as familias son moi importantes. Son moi importantes desde a perspectiva de que, como dixen ao principio, no centro educativo están X horas, pero fora do centro educativo están moitas máis horas. E debemos buscar a converxencia de intereses e debemos todos formarnos, informarnos e colaborar para lograr unha saúde emocional, un benestar emocional que é básica e fundamental en tempos onde vemos constantemente moitos exemplos de problemas, de cuestións que certamente son negativas para as persoas que se experimentan e as sufren e que tienen que sufrir este mundo. Eu por eso quero agradecer a presencia de todos ustedes aquí, das familias que acudides a esta chamada. Creo que é moi importante compartir objetivos, compartir líneas de traballo e tamén quero dar as gracias ás persoas ponentes que están aquí connosco, que desde diferentes perspectivas van a abordar o benestar emocional, o benestar digital, desde a perspectiva sanitaria, desde a propia perspectiva do mundo digital, con Fernando Suárez, que é o presidente do Colexio de Ingenieros Informáticos, e tamén desde a perspectiva académica do ámbito sociolóxico, psicolóxico, co profesor Boubeta. Creo que vai ser tremendamente interesante. Tamén agradezco moito a Dirección Xeral e ao seu equipo que deben a cabo este tipo de accións que vamos a espallar polo conxunto das cidades galegas para poder ter un contacto directo coas familias e informadas destas cuestións tan complexas e tan difíciles de abordar, e, por suposto, tamén darlle as gracias ao Conservatorio por acollernos aquí en este recinto. Moitas gracias a todos e agardo que teñamos unha moi boa xornada. Moitas gracias. Pois así, moitísimas grazas, conselleiro. Imos comezar, se lles parece, voulles presentar ao primeiro relator polo ámbito sanitario. Neste caso, o relator é Alexandre García Caballero. Ele é doutor en psiquiatría pola Universidade de Santiago de Compostela, especialista en psiquiatría no Complexo Hospitalario Universitario de Ourense e recoñecido con varios premios. Menciono algúns deles. Ademais do Premio Extraordinario de Doutoramento, ten outros galardóns, entre os que se inclúen o Premio Ramón Piñeiro de Ensaio e o Albert Llobel de Humanización en Medicina. Como investigador dirixiu 4 teses doutorais e conta con máis de 30 publicacións internacionais. Dende a pandemia, colaborou coas autoridades educativas na elaboración do protocolo de prevención de risco suicida no eido sanitario e educativo e coordinou a introducción en Galicia do programa JAM, do que segue sendo o investigador principal. Alexandre combina a actividade asistencial, colabora investigador e docente e ao longo da súa traxectoria participou no desenvolvemento de proxectos de investigación, menciono un par deles, como é o proxecto Emotional Training ou o VISIA, que é un proxecto con IA de detección do suicidio en adolescentes. Ademais da actividade clínica investigadora, é unha voz moi relevante na divulgación sobre a saúde mental en Galicia, pois nos hoxe temos a fortuna de disfrutar polo menos durante unha horiña toda a súa sabedoría, así que, por favor, damoslle un forte aplauso a Alexandre García Caballero. Moitas grazas. Bos días, moitísimas gracias por estar hoxe aquí. Gracias á Consellería, a Judith, a Dirección Xeral, a Ana Alzate, xa unha boa amiga despois de anos aquí na trincheira. Bueno, vou vos falar de saúde mental, vou vos falar de
como se prepara, de como son os procesos ecolóxicos e de como foron cambiando, digamos, os marcos de crianza pois desde as xeracións anteriores hasta hoxe. Un pouco a demanda que tendes é esta, non? Tener ou non tener, non? Ter ou non ter móvil, ter ou non ter redes sociais, cando, como, tamén se existe a posibilidade de ter identidade fora das redes sociais ou non. É posible que os cativos se relacionen entre eles sen ter en redes sociais. Bueno, de alguma maneira vamos a tratar de reflexionar sobre isto e facelo de alguma maneira a modo de tertulia. Eu tratarei de facelo o máis interactivo posible. O que nos traen os medios todos os días son este tipo de amenazas, non? Aumentan o sexting, o grooming, hai alertas sobre o xogo patolóxico, sobre as distintas amenazas que teñen os rapaces, a adicción aos móviles, desto vos falarei despois en detalle Boubeta con datos galegos e con datos de España, non? A pornografía en internet. Xa hai uns anos, non, se plantexaba ya en The Atlantic, non, se os smartphones destruíran unha xeración inteira, non? Por que? Estas estadísticas están sacadas do libro de Jonathan Haidt, que vos recomendo, A xeración ansiosa, un libro recente do ano 2024, onde o que nos amosa é como as urxencias por saúde mental foron aumentando. No caso, por exemplo, de autolesións, non? E vedes como o número de rapazas, sobre todo, que acudían aos servizos de urxencias, pois aumentou exponencialmente despois da pandemia, non? O mesmo se falamos de depresión, non? Se lle pasamos enquisas de estado de ánimo á poboación adolescente, pois o estado mental da poboación empeorou moito nos últimos anos. Nos rapaces non tanto, pero nas mulleres moito. Algúnas das relacións que fai Jonathan Haidt son, por exemplo, o tempo que pasan dormindo os rapaces, non? A medida que pasan máis tempo, digamos, conectados, pois o número de horas de sono diminúe, eso despois vos traerá datos tamén en Boubeta aquí, e o tempo con que se relacionan presencialmente cos seus pares, cos seus compañeiros, non? A xeración miña, non? Que estaría aí entre 45 e 54, pois máis ou menos o tempo que pasas cos amigos sigue sendo relativamente estable, pero nos rapaces máis pequenos, pois o tempo que pasan en contacto real disminuí muitísimo, non? Isto é importante porque na realidade, despois o veremos, ti no internet, ti nos avatares que construes, ou na identidade que construes dentro das redes, podes mentir, podes crear personaxes. Os adolescentes, vos avanzan unha cousa, xogan coas identidades como os cativos xogan cos xoguetes. Pero as identidades, se as traballamos na realidade, teñen que adaptarse ao entorno. Reciben os cachetes, reciben de alguma maneira os cortes que producen, os límites que producen os propios compañeiros, non? Mentres que no internet ou nas redes ti podes manter ese tipo de ficcións indefinidamente ou durante moito tempo. Isto é pernicioso porque te impide adaptarte á realidade. Por exemplo, eu recordo, non sei se está por aquí, creo que está aquí o director do conservatorio, bueno, gracias tamén ao conservatorio. Bueno, o conservatorio foi para min un dos meus primeiros límites, porque eu suspendín e abandonei a miña carreira como músico, vale? Entón, bueno, pues me puxo un límite, ao final saliu un psiquiatra en lugar de un pianista ou un violinista, bueno, non está mal, pero a realidade nos somete a límites determinados. Non era neste sitio, era nun conservatorio moi bello que había ali na zona bella de Vigo, non? Bueno, cambios nos marcos. Falo dos marcos, os marcos facendo un pouco o chiste, non? Resulta que as violacións máis graves, digamos, das parroquias, da sociedade, digamos, galega, pode ser o cambio dos marcos, non? Produce, digamos, fortes desencontros veciñais, non? Resulta que a nos cambiaron os marcos e non nos decatamos. Como foron cambiando estes marcos desde os anos 80 hasta o de hoxe? Bueno, pois houve unha serie de cambios, non? Que
supoñen cambios no desenvolvemento puberal, parece como que os rapaces, as nenas están tendo a regla antes, non? Por exemplo, cambios no estilo de vida, non? No sono, no exercicio, no tempo de pantalla, no consumo de sustancias, cambios no ambiente social, como vos dicía, cada vez se pasa menos tempo co grupo de pares e resulta que hai tamén situacións, digamos, como de acoso que persisten fora do colexio como no ciberacoso, despois falará con cuenta disso. Hai máis estrés académico, o mellor despois falo en un momento dos dobles grados, da EBAU, de como esa tensión, digamos, crecente que houve, bueno, pois en todo o Occidente con respecto das notas, non? E tamén houve cambios nas familias, no sentido de que hai máis desigualdade, a saúde mental dos proxenitores desta pandemia empeorou, hai un tipo de dinámicas familiares novas, hai novos modelos de familia, hai máis pobreza. E todo isto implica un aumento da tensión e dos problemas, digamos, nas dinámicas dos adolescentes. E, bueno, para entender como foron cambiando os marcos, por certo, eu son de Vigo, así que me encanta volver a miña cidade, non? Para poder contarvos estas cousas. Estive tratando de ver a ver se había caras coñecidas e me sona algunha xente, pero, bueno, se algún de vos, non sei, fomos compañeros en algún sitio, pois despois vos dicir. Vigo, 1965. Bueno, Santiago de Vigo, van bautizar a unha nena e van bautizar a un neno. Un domingo, despois da ceremonia, pois ali está a mamá, a tía Julita, a tía Pepita, a boa, a madriña, e van bautizar a unha nena, sí? Nesa igrexa, no ano 65. Que nome lle poñemos a esa nena? Un nome do ano 65. María del Carmen, ¿sí? Bueno, pues Mari Carmen, ¿sí? Van bautizar a Mari Carmen. Ao sair da ceremonia, os homes van en frente a tomar un viño e as mulleres quedan un cachiño no adro da igrexa, nesa escaleira arriba, ao mellor alguén sacou unha cámara de fotos ou non, pero as mulleres quedaron con ese pequena e pediron para ela un minuto, vale? Recollidas ali, o bebé iba co faldón, estaba nos brazos da mamá, pediron unha serie de dons para que esa nena fora unha boa muller. Sí? Entón, que foi o que pediron? Que pediron no ano 65 para Mari Carmen? Un bo marido. Que máis? Para ter un bo marido tiña que casar, vale? Tiña que casar cun bo home, cun bo marido. Vale, que máis cousas? Saúde, sí? Que tuvera familia, que tuvera fillos, vale? Que máis? Máis alto, máis alto. Sí. Digo que sea nena, que saiba facer as cousas da casa. Que saiba facer as cousas da casa, vale, sí. Que se ocupe do fogar, que sea unha boa traballadora do fogar. Que máis? Que sexa bonita. Bueno, non sei se naquele momento que fora guapa, despois eso podemos discutir, hai un libro moi interesante de Bai Luz que se chama Porque, bueno, non sei como se chama en castelán, Porque hace daño el amor, me parece, ¿no? Onde traballa sobre este tipo de cuestións, ¿no? De si no 65 que fora guapa era tan importante como a día de hoxe, que creo que non, pero bueno, que máis cousas, non? Vale. Non en 1800 pediron unha serie de cousas e algunhas mulleres foron universitarias, desde logo non tantas como no ano 2005. Vale, é o 65, sí. Pero no 65, bueno, todavía quedaban 10 anos para o fin da dictadura, en Vigo houve moito lío desde o 65 hasta o 75, esta zona de Santiago de Vigo queda cerca de Teis, bueno, en fin, non todas as mulleres iban á universidade, pero é certo que despois, ao acabar esa ceremonia ou ese momento no que están as mulleres ali con esa nena, alguén pediu, vale, mellor a tía Pepita, o Banai, pediron xilandeiramente que esa nena estudiara para qué? Para non de perder dun home.
efectivamente, no ano 65 iso se fai visible, vale? É dicir, ao mellor non explícito, pero hai ese mandato de que as nenas estudien e que as nenas traballen para poder ser independentes dun home, o que despois facilitou que foran independentes dos homes. Ben, que máis? Que tivera familia, xa o dixemos, sí, vale? No 65 todavía, xa choveu, do 65, vale? Todavía se pedía que fora obediente, vale? Que obedecera a quen? Pues aos papás, aos homes da casa, a mamá, por suposto, vale? Pediron tamén que fora moi traballadora, sí? Pediron... que máis cousas pediron? Sacrificada. Coidadora. Coidadora de quen? Dos irmáns, dos pais que non foran maiores, da tía abuela... Efectivamente, do tío Manolito que quedou mal dunha meningitis, sí, vale. Bueno, efectivamente, esas son as cousas que se pediron basicamente. Que fora sana, traballadora, obediente, coidadora, que non dea que falar, vale, sí? Que casara, que tuvera fillos, que fora independente dun home, para iso que tuvera estudos, e o que non se pediu se chaman expropiacións, vale? Non se pediron algunhas cousas. Por exemplo, aquel día ninguén pediu que Mari Carmen disfrutara da súa sexualidade. Seguramente aprendeu, pero non se pediu, vale? Non era unha prioridade, vale? Se pediu que Mari Carmen ocupara o espazo público en igualdade cos homes. Non. Se pediu que Mari Carmen fora directora xeral. Non. Eso, xa eu fixen o chiste alguna vez a Judith, non sei cando foi a primeira muller directora xeral en España, pero era interesante saber. Bueno, non se ocupaba o espazo público en igualdade. Ben, todo iso son expropiacións. Vamos a ver que pasaba con José Manuel, vale? Xa vos avanzo unha cousa, hai dos libros que se chama El cerebro femenino, de Luz Bricedin, ¿vale? El cerebro masculino, da mesma autora, ¿no? O cerebro femenino é o primeiro que se aliu e é bastante gordo, ¿no? Eu os teño na biblioteca, ¿no? Os teño por orden alfabético, están xuntos, ¿no? E é chamativo porque o cerebro masculino é moito máis pequeno, ¿no? Entón, o mandato social, vale, o mandato social, pois tamén é un pouco máis cativo. Que se pediu para José Manuel? Que fora traballador, que máis? Que fora un triunfador, bueno, en certa medida, non? Un triunfador que implicaba? Bueno, que tuviera que trouxera diñeiro a casa, vale, pa que? Para mantener a familia. Para manter a familia, o sea, que se pediera que casara, non? Que casara cunha boa muller, léase con Mari Carmen, non? E que non destragara o diñeiro por aí e que o gañara, non? Vale, ben, pediron algo máis? Non. Básicamente non. Iso que non se pediu son expropiacións. Non se pediu que os homes se cuidaran, non? Por exemplo, vale? Non se pediu que os homes fixeran exercicio, que deixaran de fumar, que non beberan. No ano 65 esas cousas non se pediron. Vale? Se pediron. Despois aprenderon, algúns aprendimos a facer unhas desas cousas, pero daquela eso non estaba visibilizado, non estaba visibilizado a importancia que ten a día de hoxe o deporte, non? Vale? Nin, desde logo, os homes traballaban, bebían, fumaban, reventaban, pois máis ou menos na idade de xubilarse. Si é que chegaba. Bueno, que fora san, que fora traballador, que tuvera diñeiro ou posición, que casara, que tuvera fillos. Unha das cousas negativas que se pedía era que non tuvera vicios, vale? Que non gastara o sobre, que non gastara o diñeiro en alcohol, en mulleres ou en o xogo, vale? Eran os vicios do ano 65. ¿sí? E hai tamén estas expropiacións. Por exemplo, se pediu no ano 65 que levara o neno ás tutorías do colegio. No. Se pediu no ano 65 que levara o neno ao pediatra. Non. Aprenderse, pero non se pediu para nada. Bueno, Vigo 2010.
Bueno, estamos na mesma igrexa, pero ahora xa non bautizan o neno, vale? Senón que fan unha festa civil, laica, non? Na casa, e entón, daquela, pois, os homes iban, nos 65 iban os homes enfrente a tomar un viño, ahora todos se toman algo na casa, vale? Non vou dicir marcas, e a mamá que nos está aleitando pues, toma unha Superboc 00, ¿no? Perdón. E entón presentan a... Bueno, aí pon 2015 esquecedio de 2000, vale? Presentan a Alba, sí? Entón, está ali toda esta tropa, os amigos, a xente da familia e tal, bueno, celebrando o nacemento de Alba, e piden para Alba para que sexa unha boa persoa, vale? Piden unha serie de dons, sí? Que cousas pediron para Alba, os papás e os amigos? Que pediches? Que sexa feliz, independiente, que estudie, responsable. Bueno, hai cousas que teñen que ver cos mandatos anteriores. Que vai? Que sea independiente, que sea sabia. Vamos, aí estamos cargando a mochila, ¿verdad? Que sea feliz, que sea sabia, ¿vale? Vamos a seguir metendo pedras aí, ¿no? Normalmente, se eu deixo, non vou estenderme demasiado, pero se fixéramos isto un círculo, vale, e eu deixara que falaran os papás, non? Ao cabo dun rato, alguén di, bueno, en realidade, que poda escoller na vida o que quera ser. Sí? Vale. De pronto, o resto fan así como fixedes vos agora, sí, sí. Vale. Que faga o que lle guste, e que sexa feliz. Vale. Para Brais, a mesma escena. ¿No? Vamos a presentar a un cativo que pedimos para que sexa unha boa persoa, xa non un bo home, vedes que aquí o mandato de xénero xa é igual para os xéneros, sí? Sea unha boa persoa, que piden? O mesmo. Vale, se pide o mesmo. Vale. Bueno, que dificultades entraña todo isto? Pois que mentres que no modelo anterior, que era un modelo, digamos, o modelo hexemónico de roles, se chama, ¿no? É dicir, había dous roles definidos, eses roles cada un deles tiña un guión, ese rol tiña, como todos, letra pequena, había machismo, había violencia, había unha serie de problemas, é dicir, non todo era rosa no modelo anterior, nin todo é oscuro no modelo actual, tampouco é rosa todo no modelo actual, vale? Os modelos de roles teñen dificultades, vale? Que están invisibilizadas, ¿sí? O modelo actual, claro, pedir felicidade, pois é un problema filosófico, vamos, desde Aristóteles de la primeira, ¿no? Que é iso da felicidade, como se mide, como que cousas son o que dan a felicidade, se a felicidade é un camiño, un obxeto, bueno, en fin, dá para desbarrar un rato. E iso de facer o que lle guste, de alguma maneira, impide poñer límites. Eu lle sinalaba que, claro, eso do foguete volador e tal, que ao final parece como un pouco que aquí, non, impossible is nothing, non? Persigue tus sueños, ellos saben el camino, os que temos formación psicoanalítica sabemos que cos sueños hai que ter un cuidado de que, caramba, just do it, non? Impossible is nothing, non? Está despois máis censura, non teñen publicidade. Bueno, Barbie, tú puedes ser lo que quieras ser. Está, é ben intencionado, vale? Dice, todos entendemos que hai unha boa intención detrás de todo isto. Pero claro, xa te meten na mochila non sei, un estándar, un ideal, que é un ideal sobrehumano, non? Hai que ser sobrehumano para poder facer o que queres, chegar ao imposible, subir ao Himalaya, non xa sabes que hai cobras no Himalaya, de lixo, non? E, por suposto, ter moitos. Pero resulta que o que atopan os mozos, a mocidade o que atopan nos medios de comunicación, os papás descontrolados, o que atopamos nos medios de comunicación, son mensaxes como estas, ¿no? Que por un lado que se pide impossible is nothing, pero resulta que vemos titulares de por que os xóvenes vivirán peor que os pais. Temos agora que non deixa de chover durante 4 meses e tal, ¿no?
las peleas callejeras se convierten en rutina en Ourense. O PIB da eurozona resulta que se contrae con respecto a los Estados Unidos. Agora o mellor non, pero se contraí, non? E vemos isto da desigualdade, non? Dicía Bauleo, un psicoanalista argentino, dicía: el joven está enfermo de futuro. Traté de buscar a cita, parece que ha dixo verbalmente como un resumen, porque en un libro de Bauleo logro atopar a cita exacta, pero parece que el que daba moitas conferencias o contabas, non? A mocidade está enferma de futuro. E que quería dicir con isto? Pois que os adolescentes se organizan psíquicamente en torno ao proxecto e ao porvir. O futuro funciona como un eixo de identidade e de sentido. E que ocorre cando o futuro se bloquea? Pois que caen o horizonte simbólico e os ideais, estamos en medio de unha crise de ideais, e hai unha suspensión identificatoria. O cal leva ao baleiro, leva ao acting out, leva á crise existencial. Baleiro, por certo, agora me dou conta do velo que non sei se na nova normativa é con veo como eu, alguna vez o estudei así, pero bueno, se está mal escrito, desculpa. As redes enchen ese baleiro e propoñen identificacións, moitas veces está cortado aberrante, non? Sin meterme con ninguén, hoxe hai unha xuntanza Teriam en Ourense, non? Por fazer o chiste, con todo o respeto aos que lles guste esa non? É unha estrategia identitaria, non? É dicir, bueno, pois eu non atopo outro tipo de recursos, digamos, identitarios e, bueno, pois me afilio a esta nova moda, non? Bueno, que panorama, non? E por que poño as CIES? Poño as CIES porque a mí me gusta moito ver as CIES, bueno, como a todos os de Vigo, non me gusta moito ver as CIES, non? E as CIES teñen un efecto sosegante, non? En certa maneira, sí? Penso que é porque as CIES son tres. Se foran 2 ou 4 non pasaría, son 3 illas, non? Isto non é un chiste, é dicir, na xardinería japonesa, se vedes ese xardín que hai con area e que ten unhas pedras polo medio, sempre son grupos de 3, vale? Porque unha simboliza o ceo, outro a terra e outro o home, vale? É así na filosofía esa. Bueno, a cuestión é que xeneran como unha certa asimetría, pero ao mesmo tempo nos dá como, non? Vale? Non están aliados en pares. E por que é interesante que non estean aliados en pares? Porque eso pasa nas casas tamén. Nas casas formamos triángulos, non? Hai papás, hai mamás e hai nenos. Pode que algún deses lugares non estea ocupado, vale? Sí? Pode haber 2 mamás e un neno. Pero esa parella, vale, fai triangulación co neno, e isto é importantísimo. Pode que non haxa papá e que haxa unha mamá sola, pero o lugar simbólico do outro existe. Entón, chamémoslle papá, aínda que non este ocupado por un home. Vale, chamémoslle mamá, aínda que non este ocupado por unha muller. Pero hai 3 posicións, sí? E isto é importante. Fontes de autoestima na infancia. A primeira delas é a confianza básica, vale? A segunda, a ganancia de autonomía, a terceira, o ideal do eu, e a cuarta, o grupo de pares, vale? Xa aí nos metemos na puberdade e na adolescencia. A confianza básica ven disto. Ven do peito, ven deses 3 primeiros mesiños. Como chora un bebé recén nacido? Como chora un bebé? Un bebé chora de 0 a 100 en un segundo, verdade? Sí? Un bebé chora a lo loco, sí? Vale? E a mamá, bueno, o adulto primordial, chamémoslle, vale? Pode ser a mamá ou pode ser outra persona que cuida dese bebé, que lle dá o peito ou que lle dá o biberón. Ese adulto primordial, que fai cando un bebé recén chora? O atende inmediatamente, vale? Inmediatamente, sí? É fundamental que sexa inmediato, porque o bebé non ten espera, vale? E entón, cada vez que o adulto primordial fai esa operación de que un bebé chora e o atende, cada vez que lle cambiamos o pañal,
cada vez que lle damos o peito, cada vez que o collemos no colo porque ten gana de troula, ou porque non pode dormir, ou porque ten un eruto, cada vez que facemos esas cousas, vale? Queda unha pegada nésica, sí? Queda algo marcado aí, non o coñecemos, pero todos vos tuvechedes esas pegadas. Durante eses 3 primeiros meses é necesario que se faga esta operación, que unha operación eu fixen o cálculo unha vez de chiste calculando 8 tetas ao día de media, me salen como 2.200 pegadas, ¿sí? 2.200 interaccións como mínimo, vale? Se o bebé é chorón, moitas máis, ¿sí? Vale, hai outros que son benditos, non? É o pecado de ter o primeiro que sea un bendito, non? Porque entón te animas, non? Se tes o primeiro chorón xa te plantas. Bueno, entón, isto é o que produce a confianza básica, deixa a ese bebé preparado para poder esperar, ¿sí? Porque sabe que un adulto o vai a valer, lle vai a valer, ¿sí? Que el simplemente polo feito de existir é unha persoa valiosa, vale? Todavía non é capaz de poñer estas palabras, pero o sabe que é valioso. Que pasa aos 3 meses? O bebé chora, xa non chora igual que o primeiro mes. Chora e entón a mamá que lle di? Chora así como... E entón a mamá que lle di? Ya voy. Ya voy... Que máis? Espera, non pasa nada, couga, xa vou... Sí, eu vi falando así con este tono, porque é un tono como de bebenés, sí? O idioma que falamos con bebés. E dicimos, couga, non pasa nada. Ben, esta operación é unha operación fundamental, porque é a primeira frustración, vale? Por primeira vez estamos dicindo ao bebé, agarda, non pasa nada, e o bebé sustitúe a voz polo peito, o peito pola voz, vale? É capaz de consolarse coa voz, vale? Sustituindo o peito e agardando. Igual que despois será capaz de sustituir o peito polo chupete. É como unha alucinación, vale? Sí? A voz da mamá nos ampara, aínda que non nos dea o peito. Sí? Fundamentalísimo. Por que fai a mamá esta operación? Porque pode frustrar ao bebé, porque xa fixo antes esa outra operación preciosa de darlle 2000 veces cariño. Sí? E entón, agora o bebé está preparado para aguantar a espera. Poño este exemplo con tanto detalle porque todos os procesos de ganancia de autonomía, de ganancia de límites, son así. É necesario preparalos, vale? Para poder irnos desprendendo. É un dos primeiros desprendementos. Cal será o primeiro desprendemento de todo? O primeiro desprendemento é o parto. Vale? O bebé dentro da barriga está aí a 37 con suspensión hidráulica como aqueles Citroën vellos, ¿no? Vale? Ten suspensión hidráulica, escoita todo o tempo esa música que é o latido, o batir do corazón da mamá, pum pum, escoita como lle fala, como lle pon música de Mozart, vale? Bueno, ideal, vale? Ben, confianza básica. Segunda fonte de autoestima, a ganancia de autonomía. Ese bebé vai crecendo, non? E entón, vamos aprendendo cousas sinxelas, cousas do día a día. Aprendemos a limpar o cu, sí? Vale? Eu son psiquiatra e a miña muller tamén. E entón, cando tiñamos cativas pequenas, agora xa son máis crecidas, houve que aprenderles a limpar o cu. E se os dous estábamos traballando pola tarde, había que pagarlle a alguén para que quedara na casa e limpara o cu. Sí? Vemos a escena? Entón, bueno, teño aquí o micro, a ver se non monto un lío. Entón, limparlle o cu ao neno implicaba un diñeiro, sí? Se eu lle limpo o cu ao neno, este diñeiro onde queda? Aquí, vale? Se eu lle teño que dar este diñeiro a unha persona para que limpe o cu, este diñeiro vai a esa persona. Pero se lle aprendo ao neno a limpar o cu, que pasa co diñeiro? Me queda aquí. Pero o valor simbólico do diñeiro, vale? A quen vai? Mo quedo eu? Non, vai ao neno. Sí? Entón, cada ganancia de autonomía, vale? Leva unha coma de autoestima. Cada vez que un neno
ata os zapatos, ali está o papá atándolle os zapatos, está ben intencionado, vale? Pero se pode atar os zapatos soliño, ten que aprender a atar os zapatos soliño. Se pode cortar o filete soliño, ten que cortar o filete soliño. Se se pode vestir soliño, lavar os sobacos soliño, ten que facer. As primeiras 50 veces, cando levemos o neno por primeira vez á escola, non? Aos 3 anos, pois volverá co calzoncillo manchado, sí? Pero se lle aprendemos, non? Pois a vez 51 deixará de manchar. Ben, que produce todo iso? Produce unha ganancia de autoestima. Vale? Entón, a ganancia de autonomía é a segunda fonte de autoestima, fonte que nos acompaña toda a vida. Eu, cando son capaz de cambiarlle a bombilla ao coche que está fundida, pois me poño unha medalla de tío, son, mirei aí en Google como se cambia tal, e son un machote, non? Cambiei a bombilla do coche. Ben, bueno, pois iso, sí, é unha ganancia de autoestima cotidiana, non? Cada vez que un fai, non sei, pois eso, uns calamares en su tinta, pois tamén quedan ben, non? Se gana autoestima. Bueno, seguinte fonte de autoestima, o ideal do eu. Ese pequeno son eu, sí? Na casa do meu avó, e ese que está aí é o meu irmán Tomás. Como vedes, me leva uns cuantos anos, sí? Non estaba o papá, porque estaría traballando, seguramente. Pero, bueno, o meu irmán Tomás me fixo de papá en moitas cousas, non? Entón, cal é a seguinte ganancia de autonomía? Son os modelos que lles damos na casa, vale? Entón, eses modelos son o que se chama o ideal do eu, vale? Eu non quero ocupar o lugar de papá, vale? Ao principio sí, seguramente vos tendes cativos e o mellor hai pelexas na casa, eso os psiquiatras nos interesa moito, sempre facemos esas mesmas preguntas. E o neno con quen durme? Ai, pois durme coa mamá, xa empezamos así con un arrepío, non? Vale, sí? Vale. Bueno, por qué? Porque se pode dormir noutra habitación, é importante que durma noutra habitación. Despois mo contades ao salir en privado, se queredes, vale? Por que é importante a triangulación? Por que eran importantes que haxa 3 illas CIES, vale? Porque mamá forma unha unidade nuclear co bebé, pero mamá ten que empezar a desprenderse do bebé a partir dos 3 mesiños, sí? Se rompe esta unidade, sí? Entón o bebé, de alguma maneira, ten que mirar cara a outros lados. Me dá igual que sea papá ou que sea o piano, o violín ou a vida de mamá. Mamá ten outra vida que non é solo o cativo, vale? Para ela, o cativo é moi importantísimo, tamén para o papá, se o hai, pero non é todo. E ese non ser todo é fundamental para o pequeno, vale? Desprendernos, crecer é un camiño de sucesivos desprendementos de cara á autonomía. Por que? Porque cal é o obxectivo de axudar aos nenos a medrar? Cal é o obxectivo de acompañarlos no crecemento? O obxectivo que podamos morrer. Vale? Así, dito así a lo bruto. Vale? O obxectivo da crianza é que vos podades faltar. E entón hai que ir deixando a tropa o máis aviada posible, sí? Ben, triangulación, vale? Para que ese neno se desprenda de mamá, ten que descubrir que a mamá lle interesan outras cousas. E entón, para que a mí mamá me quera, eu teño que ser como eso que lle interesa a mamá. Sí? Pode ser papá, pode ser o piano, pode ser 50.000 cousas. Xa marchou o director do conservatorio, pero eu tenho unha anécdota real de consulta. Unha noite facendo urgencias, estaba vendo a un vello. Sí? E o vello estaba ali cos seus 3 fillos, no máximo o que lle pasaba a vello. Pero os 3 fillos eran os 3 profesores de conservatorio. Que curioso, non 3 fillos, 3 profesores de conservatorio. Non? E entón eu lle preguntei, mire, na familia había tradición así de músicos e tal. Non había. Me decía, non, que va, fomos nós os primeiros. E entón o vello dice, bueno, eu cando era pequeno cantaba moi ben. E entón, ao acabar os banquetes,
ali no pueblo, era un pueblo de Ourense, me collían, me poñían encima da mesa e eu cantaba porque cantaba como Joselito. Bueno, mas non sabedes quen era Joselito, pero era moi famoso. Bueno, total, que o papá cantaba con Joselito e salieron 3 fillos profesores de música. ¿Sí? Entón, eses ideais, de alguma maneira, nos marcan un camiño. Que ocorre? Que ese camiño, cando chegamos á pubertade, tamén nos temos que desprender dele. Nos temos que acompañar aos nenos e darle un modelado, vale? Ofrecerlle posibilidades. Tamén non só fan os papás, o fan os profes, non? As escolas son moi importantes, porque fan tamén este tipo de modelo. Vale? Pero despois chegamos á puberdade e vai ser importantísimo o grupo de pares. Vale? E o grupo de pares pode ter cousas boas e pode ter cousas non tan boas. E vámoslo ver agora, penso que vou medio en tempo, non? Sí? Como empeza a puberdade? Como empeza a puberdade? En que se nota a puberdade? Nas nenas, en que se nota a puberdade? Se nota máis a puberdade nas nenas que nos nenos. O desarrollo físico, pero así, falando claramente, en que se nota? Na regla, vale. Que día ven a regla? Normalmente o día da excursión ás Illas Cíes, ¿no? ¿Sí? Ese día, ¿no? Ese día no que ven a regla, ¿no? Vale. A regla ven o día que lle cadra, vale. E entón, hasta este momento estábamos en puedo ser lo que quiera ser, puedo non sei que, tal, pero ven a regla, ¿no? E a regla ven cando lle cadra, normalmente no día da excursión de fin de curso, ¿sí? E entón, a regla é importante porque, bueno, importante por moitas cousas, pero psicolóxicamente mete en toda esta ecuación a noción de irreversibilidade, vale? De pronto, a puberdade debería de empezar como unha cousa así graciosa, non todos recordamos, que guai a puberdade, que entubera aqueles granos, bueno, a puberdade empeza con o loito polo corpo infantil, vale? Había un cativo que nós éramos, e que era agarimado no mellor dos casos, despois poderíamos falar os que estamos metidos nestas cosas, pois, claro, as familias que estades aquí preocupadas polos vosos cativos, pois non son destas, pero, bueno, hai moitos nenos criados en situacións de negligencia terribles. Ben, había un neno que era querido na casa, que os papás lle dabades bicos nos pesiños pola noite, vale? Que lle cheirabades o pelo, sí? Que era un agarimoso, os nenos enchen moito os brazos, sí? Pero resulta que me xurde un adolescente que lle empezan a cheirar os sobacos e que teño que poñer as zapatillas esas de baloncesto feas ali no alféizar da ventana porque cheiran, non? Vale, sí, lle teño que recordar que bote desodorante, non? Que, bueno, en fin, cambia, non? Me teño eu que desprender dese cativo e o cativo se ten que desprender do corpo que tiña como cativo, vale? Que lle facíamos un agarimo e agora xa non lle podemos facer. Os papás temos un loito aí, eu tuve 3 fillas e de pronto xa non sabes por onde facer unha cóxega porque non hai, non sei, non sabes, hai un reparo físico, non? Hai, bueno, naturalísimo por outra parte, non? Bueno, o loito polo corpo infantil. O sea, que isto empezaba divertido, pero resulta que xa empezamos cunha perda. Segundo, resolver o adentro. Os papás, todos, e mamás, prometimos grandeza. Dicimos aos nenos, cando sexas grande, serás a bomba. Os nenos chegan con eses debuxos, non? Con a man pintada, ou a casa, que facemos co debuxo? Que facemos co debuxo? Que lle dicimos ao neno? Que maravilla, bueno, Picasso, Miguel Ángel, non sei que, tal. E collemos o debuxo e o poñemos con imán na neveira, que dali uns anos despois o quitamos, o guardamos nunha carpetiña onde están todos eses monicreques que pintou desde o primeiro hasta o último, e temos unha carpeta así de grande. ¿Sí? Ben, e despois nos poñemos sentimentais, que teñen como eu teño 20 anos, e está xa en non sei onde, tal, abre esa carpeta, e tal. Bueno, o adentro. Sí, temos que resolver o adentro, nos temos que despedir dos papás,
Vale? Os papás prometeron grandeza, pero nós somos grandes. Non somos grandes, somos adultos. Nos poñen multas de estacionamento, temos que pagar o IBI, bueno, Hacienda, tal, aguantar rollos no traballo, no? A xente pesadísima, sí? Compañeiros que son unha lata, no? E chegamos a casa todos os días pois, con todas estas cuestións, no? Berramos ás veces máis da conta, sí? Vale? Entón, aos nenos lles prometemos que van a ser grandes e resulta que nós somos solo adultos, normais e corrientes. E isto empezan a cheirar os nenos. Dicen, me prometeron que iba a ser grande, que podía facer o que quixera na vida, pero isto non vai dar, non é así. Ben, outro loito, sí? Me teño que despedir do adentro. Me propuxeron unha serie de ideais, pero esta xente é contradictoria. Eles prometen unhas cousas que despois non as fan. Dicen, no, tú non bebas, non sei que, pero os fines de semana están ali dándose a matraca e tal, ¿no? Ben, para despedirme deses papás que son unha lata, son maiores, e tes que pedir ao neno, mira, como se quitan os grupos eses de WhatsApp, que non sei que teñen un tempo limitado, como se fai e tal, no? Joder, papá, tal, bueno, ese tipo de cousas, no? O afora. Para despedirnos dos papás, nos temos que identificar co afora, co grupo de pares. Sí? É un momento complicado. Porque se eu me estou desprendendo dos papás, estou dicendo, esta xente que lata de xente é. Por outro lado, les pido de vez en cando un agarimo, pero me parecen un coñazo de xente. ¿Sí? Me teño que desprender deles. E ao mesmo tempo me teño que identificar co grupo de pares. Se no grupo de pares non son ben recibido, vale, aí teño un lío, vale, porque estou nun momento de fragilidade. Non son un neno, pero todavía non sei moi ben quen son, vale. Entón, o grupo de pares é fundamental. Por eso, os rapaces, pois, se hai que ser Terian, pois somos Terian, vale? E se me teño que poñer o pelo azul, pois me poño azul. E se hai que comprar unhas Vans, pois che pido as Vans, ou unhas zapatillas de baloncesto horripilantes, para que, pero tú lle tes que comprar as zapatillas de baloncesto. Ben, por que? Porque vai disfrazado como todos os personajes. Ben, con todo isto, teño que facer un destilado. Teño que facer un destilado entre o que me deron na casa, vale, e o que eu aprendo fora, sí? Construir identidade. A primeira pregunta identitaria a día de hoxe é: son un home ou unha muller? Vale? Se corresponde o que aparento o que realmente son? Estaba pensando no Terian, pero... Quizás algún día haxa que engadir máis cousas, pero bueno, de momento me parece solo todavía non o vamos a ter nesta parte. E máis alá disso, de si son home ou muller, me gustan os homes ou me gustan as mulleres, ou me gustan todos ou non me gusta ningún, ou son fluido e me gustan unhas veces uns, outras veces outros. Vale, máis alá da identidade de xénero, sexual, etc., está a identidade de eu que pinto aquí dentro deste grupo, non? Quen son dentro deste grupo? Que rol desenvolvo? Que cousas me gustan? Que vocacións teño? Hai algo que me chama a atención do mundo? Bueno, claro, se resulta que o obxectivo é ser feliz, vale. Fixádevos que o obxectivo dos papás na crianza, o mandato social é que sexan felices. E chegamos á puberdade e temos un loito, outro loito, outro loito. Pois claro, os adolescentes son felices? Non. Son felices de vez en cuando lle salen redondas as cousas. Cando o mundo lle dá teta, felices. Pero cando o mundo, Brais, non te quere, non eres nada feliz. Vale? Porque por moita lata que lle deas a Brais, se non te quere, non te quere. Non? Vale? Entón, vale, todo isto para tratar de resolver a sexualidade xenital, dicen os psicoanalistas, sexualidade con outros, non? Con outras persoas, non? Está completamente dificultado, porque se resulta que agora están expostos a unha serie de imaxes, non? Onde os corpos son perfectos, pois claro, xa era difícil hai anos poñerse en bolas diante de alguén, agora todavía peor, non? Porque claro, que corpo, ningún corpo se compón ao que estamos vendo, non? Son todos fallidos, en certa medida. Resulta que pode ser lo que quiera ser, pero claro, eu o corpo como desta daqui non o teño, non? Entón, como eu me podo poñer en pelotas, sí?
está complicado, se ademais encima ven porno, pois máis complicado todavía, claro, é como vos contar a real porno ven todo. Bueno, e por último, construir un primeiro proxecto persoal. A adolescencia acaba cando temos un primeiro proxecto persoal, que pode ser un proxecto de parella, un proxecto vocacional, de traballo, académico, de estudios, do que sea, sí? Bueno, a min me vale este mapa, non é meu, é unha autora argentina que é Mirta Cuco, a min me valen as consultas me puxen os 45 minutos unha cousa. Me vale para ter un mapa na consulta. Cando entra un adolescente, o que exploro primeiro é onde está atascado. Mais nada, se vos parece, porque creo que queda un cachiño de tempo, pois seguramente haberá dúbidas, podemos falar agora un pouco en plan tertulia estas cousas. O chiste me gusta, non? Chega un neno coa carta aos Reis Magos e se ensina ao pai e dice, como, 2 horas máis de papá e mamá al día, que quere decir eso? O señor está ali co Google e a mamá está ali co móvil. Dice, bueno, pois eso, non? Pois hai que estar, non? Eso do tempo de calidade non é certo, é tempo, hai que pasar tempo. Un tempo aburrido, tempo pelando patatas, un tempo lendo unha novela, tempo. E nada máis, gracias. Bueno, cousas da vida. Mira, hacemos una simulación con eso que hacías antes, nos ponemos en 2025 y entonces Alessandre y, qué sé yo, Usía, bueno, viven juntos, pero cada uno tiene 2 perros y lo que no piensan jamás es en tener un chavo. Sí. Es la realidad de hoy. Sí. Un porcentaje enorme. Sí. ¿Qué hacemos? Nada. ¿O a qué puede verse o por dónde van los tiros? É unha boa pregunta. O libro que dicía eu antes de Eva y Louz, vale? Por que duele el amor, fala desto. Eva y Louz, con L e Z ao final, por que duele el amor. Que é o que di Eva y Luz? Eva y Luz di que, bueno, a ver, as historias románticas, vale, caeron, están en crise. Bueno, estes días van a volver a poñer como cumbres borrascosas, non? Eu atopei outro día a miña filla de 14 anos lendo Cumbres borrascosas e eu dixeron, bueno, que guai, non? Cumbres borrascosas e tal, pero claro, despois descubrín que había unha película sobre Cumbres borrascosas. Bueno, está ben, que a lea primeiro, non? Un estereotipo, non exactamente Cumbres borrascosas, que é moi atormentada, pero as novelas de Jane Austen, por exemplo, as analiza esta Eva y Luz en detalle na novela, non? Un pouco nas novelas de Jane Austen, sen recordades Orgullo e Prejuicio ou Emma, non? O que se trata é de que as protagonistas teñen unha serie de valores morais, non? Que consiguen por medio deles superar as barreiras de clase, sí? Vale? Era un pouco ese o conto que se lles vendía ás mulleres de que si elas eran rectas e virtuosas, non tiñan un carácter, digamos, pois entón eso, o amor, o superaba todo, e se iban a casar con un lord, non? Era, basicamente, ese era o argumento da historia. Bueno. Ben, ese conto romántico, non? Persistiu con todas as modificacións que vos queirades ao longo do século XX, vale? Pero despois da Segunda Guerra Mundial, cando as mulleres xa chegan, digamos, pois a igualdade a nivel laboral, etc., ao tema, digamos, da liberación sexual, coa píldora, ao ano 68, se reclama, non, de alguma maneira, tamén autonomía, digamos, como para a sexualidade, ¿sí? Que estaba, hasta ese momento, moi vigilada, moi controlada, digamos, polo ecosistema matrimonial, non? Polas reglas de matrimonio, non? Antes, para ti poder ir no século XIX para facerlle as beiras a unha rapaza, tiñas que ter primeiro permiso para facerlle as beiras. Senón non podías acceder a facerlle as beiras, ni sequera podías ter unha entrevista con ele. Eso se vai perdendo, se van facendo modos, digamos, de relación distintas, que teñen que ver
coa industria, teñen que ver coa industria cosmética, coa industria da moda, coa industria do cine, con un montón de cousas, non? É dicir, o amor empeza a convertirse en mercado. Antes era un mercado que tiña que ver coas alianzas familiares, e agora se convirte nun mercado libre. Vale? Vos sona isto de que as cousas se convirtan nun mercado libre? Bueno, pois é unha grande transformación que sufriu todo o mundo económico ao longo do século XX. Todo se trata de convertir nun mercado libre. Ben, e cal é digamos, o modelo dese mercado libre? O mercado libre é Tinder, non? Vale? Se produciu unha tinderización das relacións amorosas. E entón, como sempre hai a tentación de que poda haber alguén mellor, vale, a un clic, pois entón os vencellos se volven líquidos, non? Como di Zygmunt Bauman, non? Amor líquido, sí? Entón, hai unha dificultade, Eva Iluz di que soster un proxecto de parella a día de hoxe é unha proposta revolucionaria. Vale? Por que? Porque é unha proposta de cuidados. Non me quero poñer así como moi carca con estas cousas, pero hai unha dúbida sobre si este modelo de liberdade na relación, digamos, de parella, ao final leva a outra serie de esclavitudes e a servir ao mercado de maneira, acrítica, non? Vale, eso lle mete máis pau ás mulleres, eso tamén os vemos nas consultas, que aos homes, porque os homes van aí picoteando e tal, zafan, non? Despois, cando teñen a miña idade, dicen, coño, que me perdín e tal, pero bueno, que lle quiten o bailado, non? Pero as mulleres que teñen ao mellor nun momento determinado intención reproductiva sí que as fastidia máis, non? É dicir, que todo eso que estás contando é así, a realidade a día de hoxe. Unha das posibilidades que hai, se eu me puxera no 2050, probablemente o que pensaría é que as mulleres van a ser todas inseminadas e que os homes directamente son un resto innecesario, non? Vale. Creo que hai algunha distopía deste estilo e tal, pero... Hay una novela de una autora inglesa que se titula Hijos de Hombres, tal cual. No recuerdo el nombre de la mujer, es una mujer de novela policíaca, y justamente la idea es esta: el semen masculino ha dejado de ser fértil y Gran Bretaña va cerrándose, claro. Cierran lo primero los colegios infantiles, después los institutos, después las universidades, solo hay residencias de ancianos y el mundo se está acabando. Sí, bueno, hai unha distopía dunha japonesa que se titula Aburridísima. Eu agora o nome da autora non o coñezo, é unha tipa así como punk dos anos 80 ou algo así, que ten unha distopía na que as mulleres están todas inseminadas e obteñen inseminadas. Están todas fertilizadas con óvulos directamente, non? É dicir, o material xenético é solo paren, claro, mulleres, non? E entón os homes non existen, dicen, é como un zoológico onde teñen algúns, non? Os van a visitar, non? Eran os tipos que facían as guerras, estaban na novela, ten certa gracia. Sí, é así. Quizá eso es una evolución hacia la animalidad. O sea, quizá eso es una medida, no sé si de evolución intelectual, lógica o ilógica, no lo sé, pero puede ser una medida de retrotraer, gracias, de retrotraer la evolución humana por los fines que fueren, quizá pues porque interesa que el físico, el cuerpo, pues cada vez se vaya mecanizando, se vaya robotizando, no sé muy bien los fines. Es involucionar la humanidad y como los animales, siempre hay unos cuantos especímenes que son los que están favorecidos naturalmente y otros no. Yo no sé si las políticas de inmunización pasiva que se están tratando de aplicar, por un lado es estupendo, porque eso facilita pues la migración de las personas, en general la comunicación y bueno, pues las afrentas, los retos del futuro y todo eso. Pero quizá eso, no sé, intuyo que es como una especie de, no sé si política o ideología de inmunización pasiva, así estándar, lo que haga que desde ese punto de vista de cómo se encuentran, ¿no?, los cuerpos para degenerarse o regenerarse. En este caso, yo
pienso que de ir hacia una mejora, por lo que fuere, por el deterioro genético, vamos hacia atrás. Y quizá esto de la inmunización pasiva podría ser, yo no sé si alguien está de acuerdo conmigo, por lo que observo, como que es algo que se está inoculando y tiene sus consecuencias. Y pensaba eso en los animales, ¿no? Que son unos cuantos del clan o del grupo, siempre hay unos que están más favorecidos que otros, es el propio medio, vamos a llamarlo social, entre comillas, el que se encarga, ¿no? podríamos decir, de privilegiar algunos de los, podríamos decir, de los agentes y los otros no. No sé si te entendí bien. Vamos a ver, que hay estrategias, digamos, como de tipo selectivo, social, y que las redes de alguna manera están ejerciendo ese tipo de influencias y que eso tiene un efecto sobre la salud mental de los chavales, no cabe duda, ¿no? La cuestión es el tipo de sociedad, por eso lo quería hacer como más tertulia, ¿no? Porque el tipo de sociedad que queremos está por escribir, la tendrán que escribir estos chavales, ¿no? ¿Vale? Que nosotros criamos. Yo creo que debería de ser una sociedad de cuidados, una sociedad en donde se proteja, ¿no? Decían hace unos años, ahora supongo que todo esto está un poco periclitado, quizá yo también, que una sociedad se mide su calidad en cuanto es capaz de cuidar a los más frágiles y a los más débiles. Eso es lo que da una medida de la calidad de una sociedad, ¿no? Entonces, bueno, pues aquí estamos hablando de cuidados de familia, ¿no? Estamos cuidando pequeños, acompañándonos, las escuelas, el sistema sanitario, nos ocupamos de cuidar de personas, ¿no? Y creo que es importante pues, que la sociedad entera cuide de aquellos que son más frágiles, los que están mejor aparejados, digamos, por la evolución, pues de alguna manera esos seguramente se resuelven el caldo solitos. Ojo, no siempre, porque a veces los más dominantes, ¿no? incurren en conductas de más riesgo y se meten en más problemas, ¿vale? Y eso se traduce a veces en peores resultados desde el punto de vista futuro en cuanto a la salud, etc., ¿no? Entonces también tenemos que cuidar de aquellos que están bien preparados, son más altos, más fuertes o más listos, ¿no? Porque a veces se meten en jaleos, ¿no? También a esos hay que cuidar. Mira, yo quería hacerte una pregunta porque cuando pusiste 1965, es cierto que la mujer a lo mejor era más sumisa y demás, pero ahora hay tipos de pareja que, por ejemplo, ella sí quiere tener familia, ha ido a la universidad, es más independiente, pero acepta el no tener a los hijos porque la pareja dice que no. Entonces ahí, claro, creo que no se ha avanzado mucho. No sé qué opinas tú. Bueno, vamos a ver. Existe ese tipo de casos, también existe en el caso de las mujeres pues, que no tienen pareja ni la quieren y que buscan, no sé, inseminarse sin necesidad de tener que aguantar a un tío, ¿no? O sea que la sociedad, digamos, ahora faculta este tipo de decisiones. Evidentemente, uno no sé, pues por amor puede decidir sacrificar su instinto maternal, su deseo de maternidad, por tener una pareja determinada y a lo mejor eso es una decisión libre y consecuente, no tiene por qué ser una esclavitud por parte del otro. Pero, perdona que te corte porque bueno, viene a la colección. Me refiero en el caso no que sea una decisión mutua, sino que por el temor a perder a la pareja, cuando tienes que ser, yo creo, independiente, no lo haces. No por el hecho del amor que le tengas, sino porque sabes que si tú decides tirar para adelante, esa persona no te va a acompañar. Entonces creo, bueno, me refiero a ese sentido, que tanta evolución la no ha habido. La dificultad de desprendimientos es un marcador de nuestra sociedad. Nuestra sociedad tiene dificultades enormes para hacer duelos y para desprender, ¿vale? Y entre otras cosas para desprender también de las parejas. Es decir, a veces uno se aferra y se aferra de manera patológica pues a un vínculo determinado porque, como dice la canción de Amaral, sin ti no soy nada, ¿vale? Entonces, bueno, efectivamente no es un buen mensaje el sin ti no soy nada. Sí, gracias.
Non sei. No, dale. Gracias. Quería agradecerte a claridade da túa exposición. Me parece que deixa unhas mensaxes moi importantes para a motivación pola que penso que estamos aquí en común, que é as dúbidas e a necesidade que temos de saber o camiño un pouco máis afianzado, non, sobre a base do coñecemento para criar ben aos nosos fillos e fillas, non? Aproveitando o teu coñecemento e tamén a túa experiencia asistencial, eu sí que quería facerte unha pregunta que dende a túa experiencia, non, en consulta tamén, cal consideras que é o impacto máis negativo que estás a percibir nos adolescentes neste momento en relación co tema da tecnoloxía, das aplicacións, das redes, etcétera, todo o que é o mundo digital, porque, bueno, penso que todos somos parte deste mundo digital hoxe en día e na casa temos moita información tamén dos riscos, somos conscientes de moitos riscos e nos chegan moitos titulares, moita información sesgada tamén polo algoritmo. Entón, me gustaría saber a túa perspectiva realista, non, do que estás a vivir en consulta, ao mellor, e do coñecemento que atesoras neste eido, non? Dos impactos. Dous impactos fundamentais. Un con respecto ao tempo adicado a outras cousas, vale? Ese é un impacto fundamentalísimo. Incluso nos medios ultracontrolados, digo, por exemplo, a miña casa, non? As miñas fillas non teñen móvil hasta os 16. Móvil smartphone e dos outros non nos queren porque lles dá vergonza, vale? Teñen un sistema de control, bueno, non vou facer propaganda dunha aplicación, pero, bueno, en fin, non? Claro, te están rateando, teñen 2 horas, non? Para interacción diaria, non? Pero resulta que te están pedindo todo o rato, oye, mira, que se me acaba, que teño unha clase de matemáticas online, que por favor, despois te esqueces de volverlle a poñer o reloj en 2 horas. E entón, tal. Outro día estaba a miña filla estudiando para BAU, vale? Ten este ano de BAU. Vai ben, non teño preocupación ninguna, pero tiña non sei cuántos exámenes estes días que houve festivos, non? Despois dos exámenes, joder, me pide, non? Me tens que recoller ou non sei que a salir de inglés de examen ás 11:30 porque me vou a casa a estudiar. E resulta que descubro con pasmo, non? Que a tipa se pasou 3 horas de TikTok o día antes, non? Vale. E entón dice, mira, no, estás de coña, non? Dice, o sea, eu me despisto en poñerte o tempo e entón resulta que ti con non sei cuántos exámenes estás 3 horas de TikTok. Ni de coña te voy a buscar, ni te doy permiso. Te quedas ali no colexio e te fastidias e despois vas a los... ¿no? Entón, tempo perdido. Problemas atencionais, vale? Temos unha epidemia de trastorno por déficit de atención e hiperactividade que en parte, vale, non digo que todo, pero que en parte ten que ver con todo este lío das aplicacións e de que estou aí cada 3 segundos teño que ter un monicre que fai unha cousa distinta. Entón, claro, cando teño que estudiar un capítulo de biología, pois me costa. Vale. Eso está estudiado polos neuropsicólogos, non é unha opinión, vale? Hai problemas, digamos, de atención. Os temos os adultos, non estou contando unha cousa, agora é máis difícil soster a atención para ler unha novela gorda, non? Vale. Ben, e despois o tema da identidade, o que falaba antes de construir identidade. Construímos a identidade cos outros, nos adaptamos aos outros, sí? E temos que ter interaccións reais. Se eu me refuxio nos grupos de, digamos, como de cámara ecoica, non? Eu sufro porque no colexio non me integro ben. Entón vou buscando en internet, digamos, un nicho, un grupo, non? Que me dá aveiro. E ás veces os grupos que dan aveiro son os de que se autolesionan, os que fan anorexia, os da vigorexia, ou do que sea, os incels como na película Adolescencia, é dicir, cousas ás veces super extrañas. Vale. E iso vemos na clínica. Vemos nenos que ven tiroteos tipo Columbine e que o que pensan é ir ao colexio porque sufriron bullying de pequenos e ir ao colexio e pegarle uns tiros aos outros. Vale? E que están vendo vídeos de eso ou vídeos de suicidios ou vídeos de cousas. Vale? Entón, bueno, coa tecnoloxía hai que terlle respeto. Xa vos contarán agora os compañeros. Vale? Control,
e hai cousas, dicía o conselleiro do coitelo. Bueno, pois eu non lle deixo a un neno de 3 anos un coitelo jamonero, porque, bueno, xa sei que se vai a rebanar unha man, non? Entón, bueno, pois efectivamente hai unha idade para usar os coitelos, outra idade pode cortar o filete con un coitelo que tal? Cando teña habilidade práctica debe de facelo. Agora, non lle deixo un coitelo de xamón, vale? Ou lle deixades un coitelo de xamón aos nenos para que corten o xamón. Non, hai que saber onde se pon a man, non? Moi rápido, Alejandro. Eu quero unha apreciación concreta. A discusión de todos os meus amigos sí, eu son o que non, cousas do tipo. Eu quero ver Jurassic World Petitín, que é para maiores de 16. Eu, o meu cativo, digolle, non o vas a mirar porque non é apropiado para a tua idade. Pero todos os demais sí. Nesa búsqueda de identidade, o meu discurso sempre o de naide, dame igual o que fagan os demais, nesta casa, non. Onde está? Porque claro, todo o mundo te di, ten cuidado, porque tamén podes deixarlo fora. Criterio soberanísimo o tedes. Vale. E de feito, seguramente, se fixermos unha enquisa aquí, haberá moitísimo, porque é unha mostra non aleatoria da poboación, son os que quixeron vir a esta cousa, seguramente moitos papás aquí comparten o teu criterio. Eu outro día fui a un instituto en Maceda, había un grupo de pais que se puxeran de acordo para non darlles aos nenos os móviles hasta non sei que idade en Maceda. O sea que isto xa se está espallando. É dicir, podo estar tranquila que non arruino a vida do meu fillo por eu dicir que non. Totalmente, totalmente. Moitísimas gracias. Eu me quedo hasta o final, se ao final queredes saber. Perdón. Perdón. A ver, nosotros como padres no tenemos un libro en basarte en la educación. Normalmente la educación de los padres viene de lo que te han enseñado y de lo que es. La educación de mi hija se basa en respeto y en principalmente que no hagas a los demás lo que tú no quieres que te hagan. Le enseñas lo que está bien y lo que está mal, pero ellos van a elegir el camino que ellos quieren. Y mi pregunta es, si yo le enseño a mi hija lo que está bien y lo que está mal, tienes antecedentes en los cuales ella se pueda basar, pero después ella, pues a lo mejor cae o tienes miedo que pueda caer, ¿cómo puedes enseñarle tú a que no caiga en algún aspecto de la vida que realmente le puede llevar a un mal camino? Vale, gracias. O tema de límites, ¿no? Que é o que me estás falando. O límite, perdón, que che respondo en español. El límite ayuda a crecer, no a obedecer, ¿vale? Es decir, el límite es la mano que le estamos dando a un niño de 3 años para que aprenda a bajar las escaleras, ¿vale? Si le suelto la mano, porque me dice, no, yo solito, se va a caer y se va a hacer una brecha, ¿sí? Vale. Entonces yo tengo que probar muchas veces a bajar con la mano, con la escalera, ¿vale? Para poder soltarlo, ¿sí? Bien, eso es el límite. Evidentemente llega un momento en que hay que soltar. Yo no puedo meter al niño en una jaula, ¿no? Y además los niños son antifrágiles, ¿no? Hay un libro sobre esto. Es decir, los niños se robustecen con las caídas. Se va a caer. Tú dices, es que se va a caer. Sí, no, se va a caer unas cuantas veces, ¿vale? También te caíste tú, seguramente, ¿vale? ¿Y qué tenemos que estar ahí? Para que cuando se caiga, ¿vale? Lo levantamos, le decimos, no le decimos, no pasa nada, no es nada, le decimos, no, duele mucho, pero vamos a contar hasta 10 y se va a pasar, ¿vale? Duele mucho que te dejen, duele mucho que los amigos me rechacen, duele mucho que no sé qué, todas esas cosas duelen mucho, no tenemos que decir no pasa nada, pasan cosas, ¿vale? ¿Sí? Pero nosotros estamos aquí. ¿Podemos acompañar en todo eso? Podemos estar en casa, ¿no? Y fuera, vigilar cautelosamente. Si va a ver a la Panorama y queda con los amigos, en mala hora, no sé por qué lo hacen tan tarde todas estas cosas, ¿no? Vale, pero bueno, queda con los amigos a las 12:30 que van a los teloneros de la Panorama, ¿no? Entonces tú quedas allí y dices, bueno, yo estoy en esta cafetería y tal, si hay algún problema, tú vienes y yo voy a estar aquí, con quien sea, pues no sé, viendo el móvil o leyéndome una novela de Jane Austen, ¿no? Hasta que tú vengas, ¿vale? Yo estoy ahí, ¿vale? Yo pongo un límite,
¿vale? Si yo no pongo ese límite, claro, las cosas los adolescentes lo buscan. Y lo buscan porque van a trascender el límite. No lo conté aquí porque son historias más largas, pero el adolescente busca trascender el límite. Una joven va a presentarse delante del papá con un escote por aquí, con una minifalda por aquí, y le va a decir, bueno, papá, chao, vengo pronto. Y tú te vas a poner, bueno, así no sales. No. Súbete ese escote, bájate esa falda y te quedo dentro de 5 minutos fuera. Le puse un límite. Por supuesto, en el ascensor se levantará la falda y se bajará el escote. Vale, pero yo le he puesto un límite. Se está despidiendo de mí y yo tengo que hacer esa despedida. Con protección, con seguridad, tal, pero permitiendo que los adolescentes sean adolescentes. Los adolescentes tienen que buscar un amor fuera. Esa es la tarea de un adolescente.